Un a un, os representantes das 10 entidades sociais beneficiadas por esta liña de subvencións do Concello de Ribeira, dotada en total con 34.000 euros, foron asinando os convenios, mediante os cales renovaron a súa colaboración por un ano máis. A achega municipal supón un apoio para seguir a desenvolver o seu labor en distintos ámbitos da sociedade, como a atención á discapacidade, colectivos vulnerables, menores ou mesmo a prevención de condutas adictivas. Un año más, estamos aquí. Como concejal de Servicios Sociais, pues para mí es todo un honor, año a año, veros aquí y esa firma de estos convenios. Unos convenios que persiguen, como todos los años, un objetivo claro de disminuir estas situaciones de exclusión social, trabajando todos mano a mano, lógicamente también con nuestro departamento, pero mano a mano con vuestros vecinos y vecinas que están en situaciones complicadas, digamos así, en la vida. Apoyando también, como no podía ser, mejoras que ayuden a estos colectivos vulnerables. A alcaldesa quixo agradecer o labor destas 10 entidades que traballan de xeito desinteresado en favor de colectivos vulnerables a través de programas de apoio, acompañamento ou información. Para min, eu creo que para o resto de Ribeira, cando vos vemos, pois sodes referentes no que é a representación humana, non? Como decía Vicente, do que é axudar as persoas, do que é estar pois no día a día da vida da xente, moita xente que en algúns dos casos pois vive con dificultades non só económicas, sino que moitas veces, a veces pensamos nas dificultades nas entidades sociais como a axuda económica. E a axuda económica é moi importante, pero non o é todo, porque moitas veces axudades en outros ámbitos tan importantes como o educativo, no ámbito da saúde, no ámbito de acompañar na soidade, algo moi importante, as persoas con discapacidade, as persoas con déficit de atención, as persoas, en fin, en multitude de debilidades que temos como sociedade.